Concretamente, creemos que é necesario que se incremente o personal. Hoxe o Hospital do Barbanza ten 5 celadores, cando vemos como aquí moi cerca, por exemplo, no Hospital do Salnés superan en 20. Creemos que como mínimo neste ano habría que reclamar que se duplique a plantilla de celadores, pero tamén sabemos que hai outros servizos que necesitan ampliar e mellorar a súa dotación, como é a ampliación da unidade de saúde mental, que é necesario que haxa como mínimo un psicólogo a tempo completo, e tamén vemos que hai deficiencias no propio hospital que teñen que ver coas infraestructuras, e así pois nos denunciaban que mesmo hai servizos onde se están facendo probas que non cumplen os requisitos que técnicamente se marca a propia normativa sanitaria. Refírese a voceira nacionalista ao servizo de endoscopias que non cumpre a normativa sobre o espazo requirido para este tipo de probas. Denuncian dende o BNG que mesmo existe unha advertencia por parte de Inspección de Traballo sen que ata o momento a xerencia do hospital teña tomado medidas. Aluden tamén aos problemas xurdidos coa calidade da comida, denunciados por pacientes e familiares dende que se procedeu ao cambio de empresa que presta o servizo. O BNG levará ao Parlamento diversas iniciativas exixindo a correcta dotación de persoal, recursos e servizos que garantan a calidade asistencial no centro hospitalario.